Moi boas, María. Boa, Marina. Que nos aconsellas hoxe? Pois mira, hoxe Xavier Seoane traenos dicionario irreal para un país imposible. Bueno, dicionario irreal, realmente isto está concebido, pois eso, como un dicionario que se pode abrir o chou por calquera páxina e ir mirando, pero fala pois da historia de Galicia, da súa cultura, das súas xentes, dos tópicos de metas. Mira, por exemplo, abrín así sin máis e buscas, non, ondas. Ondas de... Nove. E fala das nove ondas da lanzada claro, para os baños. Claro. Por exemplo, hai outra cousa que me chamou a atención antes, pois... Lacón, e sale Lacón con grelos. Con grelos, así que sabes. Tamén podemos comer fala... solo, pero bueno. Claro, pero quero dicir que fala... Sí, sí. Sí, pero fala precisamente esas... como é unha cousa nosa, como de aquí de Galicia, entón pon Lacón con grelos. Con grelos, lógico. Así que é interesante, unha edición ilustrada por Ramón Trigo. Orixinal, é algo orixinal. Sí, sí, sí. Non, y eso, coller, o coller que che digo, ir collendo pernas. Ir collendo palabras... Pernas, ti si lees pernas, que dirías? Que che van falar das pernas. Pois non, pois fala, por exemplo, modisto galego Antonio Pernas. Ai, pois é verdade. Por eso digo que son cousas moi daqui. Ah, pois ademais... Un país eso... imposible, bueno, o título non teño moi claro no, a que... Por que é imposible? Non sei sé por que é imposible, porque pero... aquí posibles, posibles son moitas as cousas que facemos. Bueno. É moi tangibles. Pois eso, Xavier Seoane, que, bueno, escritor, profesor, sí, está admitido organizador cultural, o sea, non é... Xa é coñecido de todos. Así que... O que sí podo decir, que iba a comentar antes, é que pareceme unha idea orixinal. A partir de palabras, contar cousas sí, nosas, non? Cousas moi típicas, nos, de, cousas típicas de Galicia. É seguro que, aínda que sempre falamos, que xa o coñezo, decíamos, pernas, as ondas... Sí, pero bueno, igual seguro no, que aparece sempre, algo, claro, algo que descoñecemos. Por exemplo, na A de Academia, pues, Academia fala da Real Academia Galega. Claro, claro. Son cosas eso, específicas. Non, e ademais os dicionarios sempre é a etimoloxía da palabra, que tal, non sei que significa, ta. Aquí non é que dé o concepto do que é a palabra, sino que relaciona a palabra ca nosa identidade. Pois, pareceme iso, o que decía antes, curioso e orixinal, así que xa sabemos, dicionario irreal para un país imposible. Eso de imposible non estamos moi de acordo, pero bueno, vamos lelo, creo que é interesante.